A vermella para recibir a nosa raíña das redes, Andrea Taboada. Un aplauso para ela, é reverencia. Así é, hoxe... Que ben se queda a coroa. Efectivamente, trouxen coroa porque a raíña das redes non vou vir sin coroa. Evidentemente. A ver, evidentemente. E que nos traes? Pois mira, hoxe imos falar dunha cousa que a mí encántame, porque este de aquí, que vexan na casa, este é o meu perfil bo. Todos temos un, este é o meu, que é co que sempre poso nas fotos. Perdón? Todos temos un perfil bo, hola Juan, Pero que tal? notas diferencia cando posas do outro lado? É que eu só poso deste lado. Ah, só, únicamente. E quen che dixo que era o bo? Eu mesma. Ti mesma? É que son a raíña, eu simple, sí, a sí, miña claro, opinión claro. É é... a única que conta. Efectivamente, a máis importante. Entón, ti, cal é o teu perfil bo? Eu que sei, eu poño así de lado, este rico así, para non ser moi gordocho. E poño o teléfono que hai que vir máis alto. Claro, para a papada. Para papada. Para papada. Como papada moito non teño, pero poño así máis arriba e ris, así. Así, tal cual. Sí, posible tamén é. Eu así tamén, pero de lado. Pois cada vez mellor tamén este, fíjate. É morritos, Así. Morrito así. Ui, que iso? Así tal cual. Mira, Que isto? Que isto? pero que pasa? Pero eu todo de frente. Cando nos Fusionaron aí xuntan... sí con Rubén Ríos. Cando nos xuntan Totalmente. os dous perfis. Aí estás o original e logo tes o perfil bo, o perfil malo, Pois E justo logo máis o tes- dereito. o dereito, verdad? O me salga máis estilizado. Tamén temos, porque estás aí un pouco virado, pero temos o de patiño tamén. Cal é o teu perfil bo? El de santo, el de bueno, sí. Dios mío, o primeiro. Ai, pero Mira, a ver, Original. Pero o do medio parece un personaxe de Juego de Tronos. Pois o dereito parece un bolecha. O dereito era bon cura, deses que... Sí, ó. Porque Gordito, a Padre beleza non está en ser simétricos, no, en ser, o sea, está en ser Están as asimétricos, asimetrías. efectivamente. Entón, Juan, ti que opinas? Perfil bo, perfil malo? E que eu que opino que dá igual o que fagas, porque unha vai sair con nariz enorme e outro Sí. con nariz pequeniño. Pequeniño, eso é verdad. Eu creo... Non sei se se atreverán na casa a facelo. Que? Mira, Ai, joder, que parece. Juan. Ai, pero hai unha que Do parece medio, me mesmo. encanta do medio. Sí. Parezco Ratatouille. Sí, ó. E na outra un teletabi. Bueno, eu non vou rir moito porque de seguro que me vai caer a min Pero mira, el tamén. cuello y meter unha Juan. Hombre. Ese cuello parece unha jarza. Ai, que esa foto debe ser de 25 anos. Oh, cuidado, Uy, vea, postigo de salvas en todas, Oh, pero ben. Madre mía. Eu creo Eu que creo vea que- a que se salva, A que se salva. Sí, sí, por totalmente. Quere Pero dicir iso que ten por unha cara qué? máis simétrica. Máis simétrica? Sí, é porque tes os Qué lados guai. máis iguais, entón eres guapa de calquer maneira, Bea. Eso é unha maravilla. grazas, raíña, Eso é unha maravilla. grazas. Hombre, claro. E eu non temos unha foto miña da raíña. A ver, Claro, cal digo é eu. o meu perfil bo. Eu Ti o mandas. esquerdo, pero Pois mira, Claro, ti, moi non ben. ti creo Pero que es... pois a- ti. la peor. No, No, sei se a moi peor, ben. pero... No, pero tamén hai original mellor que Moi ningún. ben. Sodes Moi como simétrica un tamén. pouco A trillizas, ver, pero igual... unha peor sí, que outra. Sí, as trellitas feas. Sí. Mira, No, unas mira, feas no. Sí, di a verdad. No, pero vos chiva con Lucha Berzamal. Tijaras tamén en persona moitísimo, Ah, que sí? Sí. Oh, y esta. Ay, Ves? Ricardo, pero que ¿Ves? ficha aí con ese pelo. En Pero persona. a ver. A ver, a mí tu pelo me favorece moito, Exactamente, tamén te estamos... digo. Que tipo de foto é esta? Xa sei, é que esta, Expliquemos. Expliquemos. mira, izquierdo. esta era a típica foto na praia que saquei así e claro, tiña o sol, pero bueno, a do medio ainda se A do salva medio algo. sálvase, Sí. sí. A outra parece da familia Addams ou algo así. Sí, Batista, o loitador este. Foto matón. É que claro que con esa, Sí. con esa cor de pelo, ese tupé é moi Sí, é difícil. difícil. É moi É difícil. moi Yo difícil. teño como así. De todos os xeitos, Andrea, sorpréndeme que o fagas con nós e non repases aquí os famosos do mundo inteiro. Porque pa min os famosos sodes vos, pero... Esta raíña é moi pero xenerosa, Temos a Brad Pitt. Ai, pois veña, porque a Brad ver. Pitt é un icono. Todos coñecemos a Brad Pitt, é O guapísimo. tipo máis guapo do mundo, probablemente. Efectivamente. Pois mira, vai, un baldeo. O dereito Bueno. nada, o dereito non vale pa nada, pero Ni Brad tan Pitt é mal. Brad Pitt. A ver, o Está dereito mellor- tampouco mellor está do tan medio mal. Bueno. No, No, está esta mellor o foto original. tampouco é a mellor. No dereito Como de parece a comer William moitos Dafoe. croissants. Eu por pero- aí debaixo se busca e me lo creo. E logo temos a Blake Lively tamén, que é a do pelo loiro, Ai, así, esa longo, rapaza é guapísima. Bueno. Pero que pasa? Que esta foto que escollemos así co tupé, Un pouco alienígena, No, non? es A que do me medio. parecía outra a cantante. ela é Está moi claro que co guapa. tupe isto non Sí, funciona. no, co porque- tupe no. A Edurne, tes razón. Edurne. Parece a Edurne. É que se parece. No, Ou no? no, é outra, é outra. Non sabía o nome agora. Pero xa me recordare.
Eu tamén vos Pero digo, sí. escollendo as fotos para redes sociais e para redes de ligar, A Britney Spears. para quedar ben, e Britney agora Spears. facedes visto en A Britney directo. A lo medio. É que isto non ten perdón. Bueno, un pouco, Ah, sí, señor. A Britney Ah, pero Spears. entiendo. Pode ser, No son no en todos medio, sitios, sí. No blanco dos ollos. Pero que fai nestas fotos nado medio, é dicir, do lado esquerdo, ensancha a cara, mira os Sí. ollos que se separan, Sí. e no dereito, xuntas. Parece o Porque perezoso da Ice Age. para da cara como a coruxa. As coruxas teñen os ollos así de lado. Pois a mí me gusta máis o dereito que... Sí? A mí tamén me gusta o dereito. Sí, Pero do seu propio ou dela? dela. Ai, no, dela non. Non, dela non. dela O non. dereito. Dela original Sí, tamén. mellor máis que... Ou o esquerdo. Eu prefiro a versión alienígena, en todo caso. Sí. Pois está claro que Bea, eu creo que gañas Que- por goleada, porque Sí, que a túa da Sí. esquerda era Que prácticamente a mesma. suerte. Totalmente. Grazas, mamá. Podemos volver a ver a foto de Bea? Mira, Mira, fíxate. ben, ben. Sí. Eu creo que todas, Ben, todas moi ben. Non haberá aquí favoritismo, non? Non será isto. Escolleu a mellor foto. Non estarás facendo a eu non- pelota aí, non, non, Andrea? Bueno. Claro que... As raíñas non precisan facer a pelota. Efectivamente. A ver, hai que Sabe decir unha chino. cousa, hai que decir unha cousa. Home, non me parece moi bo o que na dereita que teñas dúas rayas aquí no pelo, dous correiros. Esa é a última moda, y si Eso ti porque gusta, non ¿ves? o sabes, pero eso dentro de nada vais a facer Parece que ten un viral. recollido. No, Bueno, pues- parece o bolecha. Poden xogar isto na casa, xogar caleo voso A mí lado máis gústame o dereito, fotoxénico e ver se O tedes dereito, a cara a mí o dereito. simétrica O ou non. dereito, mira, o dereito xa o No, aí bastante sí, ben. terrible, ti estás mellor no original. Ándate. Bueno, vou por Padre Patiño. Patiño, que che parece a idea dos bispos de Kenia que lanza unha marca de viño